que nos place sempre ver a estos cativos e a estas cativas. Claro que sí. Foronse aí a Negreira, a Gonte, a buscar unha xota que resulta que ten unha peculiaridade, que o rapaz saca os puntos e vai mirando a ver que rapaz é a que mellor baila, xa sabe. É a maneira de ligar co baile. Vai mirando a ver cal baila mellor e despois elixe. Coa xota de Gonte, aí estamos, vamos para ver os rapaces. Colexiata do Sar, forte aplauso para eles. Colexiata do Sar, señoras e señores, esta noite no luar